Pois son Martín Moares Rodríguez, director da Banda de Música de Noia, e mañá o que vamos a presenciar neste escenario que temos aquí atrás do Liceo, pois nesta sala, é o concerto con Simán Dúo, acompañado pola nosa Banda de Música de Noia, que veñen dous grandes artistas, o trompetista reconocido do noso país, máis Rubén Simeo e Antonio Morán, pianista catedrático no Conservatorio de Valencia. Pois xa estuvo o ano pasado, pero veu el solo trompetista. Este ano ven acompañado tamén dun compañeiro, Antonio Moranto, pianista, e que veña aquí ao Liceo de Noia, pois é unha gran ocasión para expandir este tipo de música e dar a conocer no pobo. E máis é un grandísimo privilexio poder contar con ele, xa que para a banda é unha oportunidade fantástica de dar saber, tocar un repertorio acompañando a dous grandes artistas tan importantes, e esperamos que sea do seu agrado para todo o mundo e facelo o mellor posible. Hoy vengo pues con mi compañero de equipo, como yo le llamo, al que me gustaría, antes de continuar con el concierto, presentarlo porque le he hablado mucho de vuestro pueblo. Por fin estamos aquí. Y bueno, mi compañero de equipo, como yo le llamo, él se llama Antonio Morán, viene desde Valencia. Estudió en la prestigiosa Universidad Frédéric Chopin de Varsovia y bueno, actualmente es profesor catedrático en el Conservatorio Superior de Valencia, así que por favor me gustaría un gran fuerte aplauso para él. Rubén Simeo é conocido internacionalmente, ten feito de trompetista concertos por China, giras por China, por LATAM, por Latinoamérica, foi Premio Europa en 2008, un gran reconocido no seu ámbito, no seu instrumento, na trompeta. Antonio Morán tamén é bastante conocido porque é un grandísimo músico, intérprete, pianista e, sobre todo, catedrático, un gran cargo no Conservatorio Superior de Valencia. Pois o Liceo, a verdade é que estamos moi agradecidos, neste caso a Óscar, tamén o presidente, está-nos permitindo facer este concerto neste maravilloso salón, neste salón barra auditorio que podemos definir. Poder tocar aquí para todo o público é unha gran oportunidade tamén para dar a ver as instalacións que ten o propio Liceo, e nada, estamos moi encantados de poder facelo aquí.